Bueno, moitas grazas a Álex e a Quique polo convite, tamén ás institucións que organizan, nomeadamente ao Concello de Lourenzá, que nos está a tratar moi ben. Eu o que fixen foi, despois de darlle a Quique un título provisorio, e vendo que despois de min ían a falar Ramón Villares e Xesús Alonso Montero, que seguramente son as dúas persoas que mellor coñecen en Galiza a relación de Seoane co galeguismo daqui, apretar aínda máis o énfase na relación de Seoane con ese momento da segunda metade dos 50 coa xente de Galicia emigrante, non? A relación del Riego, perdón, que me desvío aí. Entón, por aí vai un pouco a presentación. Ben, o título desta achega ben podía mudar a Del Riego e Seoane, historia dun disenso produtivo, pois os encontros e encontróns entre estes dous intelectuales serán o fío condutor desta intervención. Na orixe da mesma está a longa relación epistolar iniciada 10 anos despois da chegada do exiliado a Buenos Aires. Dende Galiza, as cartas de Del Riego combinan a posta ao día sobre as amizades compartidas con Seoane, a información sobre os traballos feitos por Galaxia e as novidades culturais do país. Entre as epístolas enviadas do outro lado do Atlántico, teñen especial interese aquelas nas que o exiliado bosquexa varias iniciativas orientadas á galeguización dos emigrantes, como podía ser a elaboración dun plan de ensinanza da historia galega, a elaboración de fichas dos intelectuais galegos na América, que estaba destinada a aparecer nos cadernos de Grial, o que pase que os cadernos de Grial, como sabemos, tiveron unha vida moi efémera, só 4 números, non? Entre 51 e 52. Ou a fundación dunha sorte de editora distribuidora de libro galego, que propuxera o nome a Amigos del Libro, e que é moi anterior a Follas Novas, a pesar de ser unha iniciativa moi semellante a que despois fundan Neira Vilas e Anísia Miranda. El proponlle esta iniciativa Del Riego por carta, eu creo que no 51. No medio deste fervedoiro de ideas sobre como conectar a colectividade galega de América coa terra súa ou dos seus devanceiros, Seoane anuncia, en carta de abril de 1954, a creación da revista Galicia Emigrante, da que lle dio o seu interlocutor vigués que, cito, va a ser unha revista corriente pero que tienda a galleguizar a los hijos de gallegos e incrustarse en la vida deste país. Na nova revista, Seoane reserva ya Del Riego o rol de correspondente plenipotenciario en Galiza. Así, máis alá de xestionar as colaboracións que chegaban á Ribeira Oriental do Atlántico, o entregado servizo levado a cabo polo intelectual de Lourenzá incluíu unha longa serie de entrevistas a moitos destes mesmos colaboradores. Unha serie iniciada, significativamente, nunha conversa con Ramón Piñeiro, quen explora ali o proxecto cultural que entrevistador e entrevistado dinamizaban, artellado á volta da Editorial Galaxia. A maiores, o abogado explicará nas páxinas de Galicia Emigrante a etapa na evolución xeral da poesía galega que Piñeiro consideraba aberta nos anos 50, tal e como defendera na carta prólogo aos Eidos, onde lle dicía a Novoneira que o seu libro exemplificaba, cito, un sentimento de identificación espiritual ca terra, fin da cita. Esta relación entre paisaxe e espiritualidade tiña a súa máxima expresión na poesía, como deixou dito o director literario de Galaxia nas páxinas de Galicia Emigrante, nun artigo sobre a escrita de Luis Pimentel. Alí defendía que, cito, a verdadeira historia espiritual dos povos sempre ven a identificarse coa historia da súa poesía, de xeito que os poetas foron sempre o máis representativo dos povos, a personificación da súa espiritualidade. Fin da cita. Meses antes, o terceiro número da revista incluía un artigo asinado por Del Riego no que afondaba no retrato dese novo ciclo da poética galega que Piñeiro chamara, de novo no prólogo aos Eidos, o ciclo da poesía como voz da terra. Este será o marco que Del Riego ubique xa na parte inicial do artigo, cando afirma que, cito, disculpádeme polo cito, fin de cito, pero así non se mistura porque tamén daquela, como decía onte Vítor, moita da comunicación escribíase en castelán e Galicia Emigrante nese senso é interesante tamén porque se dirixe a unha colectividade dependente de galeguizar en proceso de, entón mistura os textos indistintamente castelán e galegos. Entón, cito este artigo que me refería de Del Riego, en Galicia Emigrante, número 3. Por el sentimiento de paisaje fue por donde nos hemos descubierto a nosotros mismos. Paisaje y lirismo son esencialmente el alma de Galicia. El ser gallego es siempre una disposición lírica y la poesía gallega adquiere personalidad porque el paisaje es algo más que su raíz y su savia, porque es su espíritu. Fin de cita. Más adiante, o autor viaja a Terra Chá para adentrarse en la poesía de Aquilino Iglesia Alvariño, de quien defiende que, cito de novo, cantó en cómaros verdes su melancólica belleza, con lagunas de desnudas orillas, donde crea el cielo una profundidad de luz fría y temblorosa, ríos por donde llega la noche con su hondo misterio, con remansos callados de estrellas, donde el agua es tan quieta que parece dejar de cantar para ponerse a cavilar en su propia belleza. Fin de cita. A seguir, Del Riego avanza
por la plenillanura lucense, por los campos de Lemos en demanda de nuevos paisajes, hasta llegar a la alegre tierra del vino en los valles de Quiroga y Valdeorras, fogar este de Florencio Delgado Gurriarán, quien, estou a citar pasaxes, nacido en estas comarcas, canta su belleza en risueños versos colmados de graciosas imágenes. Fin da cita. Contra o final do artigo, o emisario de Galaxia ou para as relacións co galeguismo porteño volve a idea forte bosquexada liñas máis arriba. Así, sobre a base da condición de Finisterrae galega, formaríase unha realidade, Galicia todo lirismo e todo paisaje, di Piñeiro, di del Riego, evidentemente, na que o descubrimento da paisaxe é un ineludible chanzo no proceso de educación sentimental que había ter na experiencia poética a súa sublimación. E cito, al descubrir el paisaje nos descubrimos a nosotros mismos. Sabemos lo que somos en cuanto sentimos lo que nos rodea. En el paisaje, una formidable pregunta a la que, es el paisaje, perdón, una formidable pregunta a la que solo cabe contestar con sentimientos. Chegados a este punto, propoño erguer a vista dos textos para pensar nos espazos de enunciación dende os que estes eran emitidos, nun exercicio de historización do campo de producción cultural galego que tiña aínda nestes anos unha marcada natureza transatlántica. Para cartografar os grupos que o compuñan, é de utilidade unha carta que lle envía Piñeiro a Del Riego con motivo da detención de Valentín Paz Andrade no 57, onde lle di Piñeiro, cito, coido que sería ben informar o Prada, a Rodolfo Prada, sobre a mente da situación e das causas que orixinaron, pois non sabemos que versión darán os da Aguea ou os amigos de Villamarín, José Villamarín, do incidente. Seguramente tratarán de crear un gran confusionismo. Fin da cita. Piñeiro retrata aquí un galeguismo porteño no que identifica tres grupos, como son o Consello de Galiza, o que pertencía a Rodolfo Prada, o do Centro Gallego de Buenos Aires, presidido aquela por Villamarín Prieto, e o da AGEA, siglas da Agrupación de Gallegos Universitarios, Estudiantes e Artistas, a que pertencían Seoane, Eduardo Blanco Amor, Ramón de Valenzuela ou Antonio Baltar, entre outros. A carta amosa a percepción que ten Galaxia da cartografía do galeguismo porteño nun momento de fondo corremento de terras nos desgastados equilibrios que sostiveran o nacionalismo galego transatlántico durante a década anterior, do que supoño que escoitaremos despois. Está escrita esta epístola nunha segunda metade dos 50 en que o desgaste do eixo Consello de Galiza-Galaxia levou a un grupo de intelectuais senlleiros da Galiza porteña a recuperar, sen éxito, a procurar, sen éxito, perdón, o seu espazo no mapa do galeguismo transatlántico a través dun proxecto político-cultural inspirado por un pensamento galeguista, republicano e de esquerdas. Estou a referir aquí ao que lle chamo a xente de Galicia emigrante, de Aguea, non? Un primeiro momento do bloqueo que a xente de Galicia emigrante atopou para a súa intervención no galeguismo transatlántico dos 50 vivirase no inverno austral de 1956, no noso brao. E, de novo, Del Riego xogará o papel de mediador. Refírome aquí ao Congreso de Emigración Galega organizado por iniciativa do Consello de Galiza entre o 24 e o 31 de xullo e que comezará a cristalizar en Seoane e os seus compañeiros a percepción dunha imposibilidade de engancharse á historia que sentían como súa ou, polo menos, de facelo xogando o rol que pretendían no que se refire á posta en circulación en territorio galego de marcos para a imaxinación dun futuro mellor. Alí, ao fío do Congreso e aínda durante os meses da súa organización, Seoane lamenta o escaso tempo, isto é en carta á Comisión Organizadora do Congreso, lamenta o escaso tempo que media entre a invitación e as deliberacións do Congreso, enviada 10 semanas antes, a pesar de que ele é convidado, pero ele rexeita participar individualmente. Finalmente sí que participará a Aguea, con dúas palestras, unha escrita por Seoane e outra por Antonio Baltar. E todo isto é a primeira metade do 56, que é o proceso de organización do Congreso. Tres días despois desta está datada unha carta a Seoane enviada dende Vigo, en a que Del Riego inquire sobre este mesmo tema, á volta do cal o Grupo Galaxia fora informado semanas atrás por Rodolfo Prada. E cito unha pasaxe da carta de Del Riego Seoane. Querría que me dijeses rápida e confidencialmente cuanto sepas sobre el asunto. Claro es que puedes hablarme con entera libertad, porque la cosa quedará entre tú y yo. Fin da cita. Mentras a resposta de Seoane a esta carta afonda na decepción fronte á labor feita polos organizadores do Congreso, di ali, este Congreso tal como se proyecta é un disparate, entre outras cousas, é unha carta longa que ten interese, a carta que Del Riego envía a continuación ilustra con claridade a naturaleza da intermediación exercida polo abogado de Lourenzá, en representación dun grupo galaxia que funcionaba dun xeito compacto, como ben sabemos.
Así, lonxe da intimidade que lle ofrecerá Seoane, se podes hablarme con libertad porque la cosa quedará entre tú y yo, Del Riego envía a Piñeiro unha epístola consistente únicamente na reproducción da práctica totalidade da carta que o seu amigo exiliado datara 5 días antes na capital argentina. Non me paro a ler, en realidad é unha reproducción casi literal, menos o saúdo e a despedida. De volta, a misiva enviada dende Compostela por o escritor de Láncara leva unhas claras indicacións sobre como respostar a Seoane cun recoñecemento lixeiro do fundamento das queixas súas, que debía ir en todo caso seguido dunha defensa das posibilidades que o Congreso ofrecía. E vou a citar: convenso soslayar o máis posible as súas recriminacións aos nosos amigos. Pódese tomar pena a súa exagerada teima sobre a falta de tempo para facer estudos sobre os moitos e difíciles problemas relacionados coa emigración, dicíndolle que, con ser certo o que di sobre o particular, compre ter en conta que non se trata de estudos agotadores sobre cada un dos temas. Fin da cita. Son estas instruccións que Del Riego seguirá con meticulosa fidelidade na súa carta a Seoane datada 2 días despois. Moitos dos documentos aos que me vou referindo van a estar no texto que aparece no boletín da Academia, pero aquí por cuestións de tempo non vou ler, creo que xa estou lendo abondo, a ver se non se fai moi pesado. A referencia de Piñeiro ao grupo do Consello de Galiza como os nosos amigos, na carta que acabo de ler, contrasta co os nosos cordiales enemigos, que usa meses máis tarde para referirse á dirección do Centro Gallego, deixando así claro o posicionamento de Galaxia en relación a estes dous núcleos do galeguismo porteño cos que mantiñan periódicamente relación. Mas cal era a súa posición fronte ao emerxente grupo artellado á volta da GEA e, sobre todo, da revista Galicia Emigrante? Unha resposta posible atopámola nos meses que van de outono de 1956 a xullo de 1957, que son os da viaxe a Galiza de Antonio Baltar, presidente da GEA. Este é un momento intenso de diverxencia entre os grupos Galaxia e Galicia Emigrante, un momento no que se apreza, de novo, o cuidado equilibrio mantido por Del Riego entre organicidade da Galaxia e a intermediación cos galeguismos porteños. Así, ao pouco do seu desembarco en Galiza, Baltar visita o abogado de Lourenzá no seu despacho vigués para manter unha longa e proveitosa conversa, segundo este último lle conta a Seoane. Cito: vino a verme Antonio Baltar e hablamos largamente. Creo que coincidimos en muchas cosas. Fin da cita. No entanto, o informe da xuntanza que Del Riego incorpora ao eixo Compostela-Vigo é ben diferente, tal e como queda registrado en carta a Piñeiro. Cito: Antonio Baltar estivo falando comigo case 3 horas. Interrogueino sobre cousas e persoas. Tiña a pretensión de que fixésemos unha delegación da Asociación de Escritores Galegos que preside. Díxenlle, razoadamente, que non viña o caso e xa non insistiu. Fin da cita. En xeral, o retrato que Del Riego fai de Baltar é o dunha persoa activa, interesada polo coñecemento dun país que mapeaba con viaxes constantes e, sobre todo, interesado no artellamento de ferramentas para levar a Galiza un proxecto de estudo integral da sociedade que Del Riego califica en carta a Piñeiro como a obsesión de propiciar a publicación de traballos técnicos. As propostas de Baltar serán recibidas como unha ameaza polos intelectuais de Galaxia, quenes desenvolven estrategias para bloquear os seus propósitos. Para Piñeiro, este bloqueo debía de conquerirse ocupando rápidamente Galaxia os espazos que a xente de Aguea pretendía activar, tal e como explica en carta Del Riego, cito: en xeneral, coido que non son demasiado temíbeles. Cando queiran poñer en marcha o Instituto de Estudos Económicos, xa nós teremos na rúa a nosa colección. Os nosos plans irán adiante con rapidez e firmeza. É preciso. Temos que traducir en feitos obxectivos e patentes a nosa superioridade sobre calquer grupo de aficionados á socioloxía, economía, etc. Fin da cita. Pola súa parte, Del Riego era máis optimista sobre o desfalecemento que había sufrido o pulo de Baltar por mor da inanición derivada da falta de apoio efectivo de Galaxia. Cito: teño a seguranza absoluta de que todo quedará en nada, pero de todos os xeitos estimo convenente a inhibición nosa, inda que reflexada con habilidade e sin enfrentamento. Fin da cita. A lectura que dos acontecementos transmite Baltar a Seoane, despois do seu regreso á Argentina, afonda na progresiva diverxencia entre a GEA e a Galaxia. Pola súa parte, Del Riego interpreta a incompatibilidade con Baltar nos seguintes termos, en carta a Seoane: su línea de conducta con respecto a nosotros se mostrou bien clara, o aceptábamos sus puntos de vista o seguía adelante con ellos prescindiendo de nosotros. Pecho a cita. A acusación de autoritarismo aquí velada serve para conectar o galeguismo transatlántico dos 50 co contexto da Guerra Fría, ao fío das diverxentes posicións entre o Grupo Galaxia, no cal existían membros que profesaban un madurado anticomunismo, e un grupo Galicia Emigrante Aguea composto, non en menor medida, de militantes comunistas e compañeros de viaxe.
A lectura a través deste eixo da estadía de Baltar en Galiza é moito máis clara nun informe anónimo guardado no arquivo da Fundación no arquivo Francisco Fernández del Riego da Fundación Penzol, a quen agradezo para aproveito para agradecer a Fundación Penzol a boa recepción e sempre a disponibilidade que do traballo que poñen para as investigadoras e os investigadores que ali nos achegamos dunha maneira moi profesional, que o gallá todos os arquivos do país funcionaran así. Entón, a lectura a través deste eixo da estadía de Baltar en Galiza é moito máis clara nun informe anónimo guardado no arquivo del Riego da Fundación Penzol, onde o Grupo Galaxia partilla co Consello de Galiza a súa interpretación dos propósitos que perseguía o médico de orixe rianxeira na súa viaxe transatlántica. O texto comeza cun análise da creación da AGEA, aderezada cun análise da creación da AGEA que invalidaba calquera proposta chegada dende ese grupo, pois na política recoñecida como válida para os antigos compañeros no Partido Galeguista que concorrían ao eixo Consello de Galiza-Galaxia, os posicionamentos comunistas aparecían como excluintes da fidelidade galeguista. Vou a citar unha pasaxe do informe que está datado en maio de 1957. Se ben, finalmente chega a Buenos Aires moitos meses despois. Iso explica que a resposta que reciben non sexa ata ben entrado o ano 58. Cito unha pasaxe do informe, informe clandestino, asignatura que está catalogado. Con visión política oportunista, os comunistas aproveitaron o descontento producido polo modo e a oportunidade en que tivo lugar o Congreso da Emigración Galega e crearon un instrumento de aición destinado a servir de base para desmontar o tinglado galeguista galaico-arxentino. Ese instrumento de aición, de apariencia inofensiva, no que os comunistas son mestres experimentados, chámase AGEA. Inmediatamente, o presidente desta entidade, un comunista fanático disfrazado de home cortés e razonável, como conviña talmente preste cargo, trasladouse a Galicia. Na máis chegar aquí, conectou instantaneamente cos máis fanáticos sovietistas do país, os tres pintores, Isaac, Colmeiro, Maside, o oftalmólogo Leixaprén, un terapeuta parente do Valentín, etc. Fin da cita. Porén, os propósitos de Baltar preséntanse no informe como infructuosos por ter batido coa impermeabilidade galaxiana frente a todas as tácticas penetrantes ou envolventes. Fin da cita. Máis adiante, faise referencia ao propósito de Baltar de, cito, atraguer unha serie de personalidades importantes do país interesadas direita ou indireitamente no estudo dos problemas técnicos. Xa mencionara isto con anterioridade, verdad, que del Riego chamaba a atención ou quedaballe claro que ese era un dos principais propósitos de Baltar. Persoas interesadas direita ou indireitamente nos problemas técnicos, económicos ou sociales de Galicia. No entanto, a resposta que Baltar teria recibido dos seus interlocutores foi que estes, cito, sigo a citar o informe, xa estaban comprometidos con Galaxia e que tiñan ben madurado un plan de estudo sistemático de tales problemas, fin de cita. Un plan que, resulta lógico pensar, desemboca na revista de Economía de Galicia, fundada o ano seguinte, no 1958, e que, de feito, varios dos textos aos que se fai alusión na correspondencia e tamén no informe son textos que aparecen nos primeiros números da revista de Economía de Galicia. De Lugris e textos, non lembro os autores, pero é bastante fácil pensar que é o que se están a referir. É previsible que escoitas igual todo o tempo, verdad? Porque agora fai a min como un pouco máis de eco, pero escoitase ben. Vale. Ah, pois é que agora escoitome moito, como repetido. Se cada repítome moito, pero aparte escoitome repetido no momento. É previsible que o informe do Grupo Galaxia saíse cara a Buenos Aires antes de que o fixese Baltar, de xeito que, ainda que na práctica non conseguiu o seu propósito, non? De xeito que pudera ter sido efectivo no propósito declarado de bloquear proxectos que, coma, se menciona no informe manifestamente, as porcelanas de Magdalena, eran orgánicos desta ofensiva comunista e sobre os que advertían ao Consello de Galiza da necesidade de que, cito, se ipades actuar con oportunidade de tino para impedir que os leven adiante con éxito. A min aquí gustaríame que quedara claro que o que penso é que este é un contexto moi cambiante dos 50 que non pode definir, como moitas veces se fai, nunha mitificación da historia intelectual galega non tan estudada, o que é o conxunto da relación entre estes grupos. Por eso eu falo dun disenso produtivo, non? Pero o que pasa é que estes son anos de moita reformulación dos equilibrios culturais no galeguismo transatlántico e, en certa medida, parece a min que non estes matices seguen a ter interese, non? Quero chamar aquí a atención, porque despois ao final volvo, sobre ese disenso produtivo que eu propoño ao principio. Así o informe amosa a confianza na capacidade para frear en Galiza unha ofensiva comunista, cito, e aquí tropezarán con serias reticencias derivadas do prestixio real de Galaxia no país.
Mais o risco real estaría en Buenos Aires, onde lles abondaría ao grupo AGEA Galicia Migrante con, cito, pregarse a corrente antigaleguista que alenta no centro gallego e na colonia, tratando de dirixila e orientala dende dentro, co obxectivo primeiro de destruir o privilexio que viñeron usufructuando os galeguistas de Buenos Aires de falar e actuar en nome da Galicia interior. Pecho esta parte da cita. Ante esta posibilidade, o informe advirte, e cito, unha vez destruído este pedestal para o que crearon aí a AGEA e tratan de crear aquí o Instituto Galego e o Instituto de Economía Galega, a forza moral do grupo de galeguistas de Buenos Aires esfumarase en gran parte. Pecho a cita. Polo amosado ata aquí, o ciclo 1956-1957 é o dunha diverxencia entre os grupos Galicia Migrante e Galaxia que, suxiro, non pode ser pensada en desconexión coa imaxinación cultural que circulaba, alén do campo de produción cultural galego, nestes anos de intensa Guerra Fría. Unha tensión que levará a Seoane a interromper a comunicación epistolar co propio Piñeiro e con García Sabel durante o ano 1958, unha tensión que evidentemente coñecemos de primeira man grazas aos traballos de Xesús Alonso Montero, empezados no, co libro do ano 94, que en certa medida exuma este material todo e cos que viñamos despois puidamos estudar a raíz deses traballos. Unha tensión que levará a Seoane a interromper a comunicación epistolar co propio Piñeiro e con García Sabel durante o ano 1958. Non así con Del Riego, con quen nunca deixou de funcionar a relación diplomática cimentada nas follas impresas de Galicia Migrante, onde quedaban suspendidas as súas diferenzas en favor da incombustible colaboración de ambos, de novo o disenso produtivo. Non se cortou esa fructífera canle que nutría iniciativas de Seoane como as revistas Galicia Migrante, Galicia do 57, cando no medio desta polémica Seoane deixa a dirección da revista do Centro Gallego que acolle Blanco Amor. Esta unha colaboración que constituía só unha das patas en que se asentaba a boa relación de Del Riego co galeguismo porteño. Eran conexións moi valoradas en Galaxia, tal e como lle deixa claro Piñeiro a Del Riego en relación coas tensións no 57 sobre o cincuentenario do Centro Gallego, cando lle participa que, citarei, de ningún xeito nos interesa perder a representación que ti tes, que deu e aínda dará de si moito xogo no futuro. Para nós é vital conservala. En relación coa posición de Del Riego cos galeguismos porteños. Dunha parte, Seoane chega a década dos 50 abeirado cara a ribeira comunista da Guerra Fría, tal e como queda constancia a través de tomadas de posición, como a súa participación no segundo Congreso Mundial de Partidarios de la Paz, celebrado en París no 49, unha participación, por outra parte, xestionada por dous intelectuais comunistas arxentinos, como son Frontini e Falcini, non? El vai en representación da Asociación Argentina, Asociación de Artistas Argentinos, ou como é tamén en 1953 a súa participación como un dos asinantes do Congreso Argentino de Cultura, iniciativa impulsada, segundo o historiador intelectual Ricardo Pasolini, por, citarei, intelectuales ligados á experiencia de cultura antifascista de corte comunista, fin da cita. Poucos anos despois, en xullo de 1960, está datado un informe do dirixente comunista español Santiago Álvarez, onde detalla unha xuntanza en Buenos Aires referíndose a Seoane como un dos seus interlocutores, entre os cuales, afirma Álvarez, tiene nuestro partido bastante simpatía. Doutra parte, os anos 50 son o escenario dos primeiros pasos da batalla na batalla cultural de Galaxia, que porá nun lugar senlleiro o propósito de prestixiar a lingua, punto de partida e tamén de chegada, nun proceso máis amplio de posta en valor da literatura e o pensamento galegos. Nesta liña atopamos o Domingo García Sabel que, segundo Olga Glondis, entra en 1966 no anticomunista Congreso por la Libertad de la Cultura, proxecto que, citando a Glondis, centrou su labor en el ámbito de la alta cultura e las élites intelectuales, consideradas como los canales máis capaces para ejercer la influencia política en un combate, como el de la Guerra Fría, en gran parte intelectual e ideológico. Pecho a cita. Trátase do mesmo García Sabel que, ao ano seguinte, exerce como retrucante do discurso de entrada de Ramón Piñeiro na Real Academia Galega. Un discurso onde o escritor de Láncara diría aquelo de que era necesario incorporar o idioma, cito, as funcións máis requintadas da cultura. Pecho a cita, dentro dun proceso no que Piñeiro sinalaba como pendente a tarefa de, cito, sustituir a súa coroza labrega de xuncos polo manto académico de liño, fin de cita. Se aquí chamo a atención sobre a rendibilidade de pensar as tensións no galeguismo transatlántico dos 50 a través do marco da Guerra Fría cultural, é porque, na miña investigación sobre Seoane, atopei nesta liña unha vía coa que espero ter contribuído moi modestamente á historia intelectual da Galiza do século XX. No entanto, non me gustaría que este esforzo por conectar a historia galega coas dinámicas do noso redor desviase a atención da proposta coa que comezaba, ao disenso produtivo, que considero caracterizador do conxunto das relacións entre Seoane e Del Riego como emisarios dos grupos Galicia Migrante Galaxia.
Así, fronte á dicotomía que o informe clandestino establecía entre comunismo e galeguismo, eu considero que unha mirada ao conxunto das tres longas décadas da relación entre Seoane e o Grupo Galaxia, canalizadas principalmente a través de El Riego, amósanos que a fidelidade destes mozos galeguistas de preguerra ás comuns promesas bosquexadas nas primeiras décadas de vida do nacionalismo galego prevaleceron en tanto recordatorio da responsabilidade no traballo común para trasplantar a presentes agrestes os gromos máis aproveitables daquela refracción ao galego da idea de nación. Esa fidelidade ás posibilidades futuras dun pasado común están contidas nas anoxadas referencias de Seoane á Irmandade Latente que están nas editoriais de Galicia Emigrante do 57 e tamén no tenso intercambio epistolar de comezos do 58 con Piñeiro, de novo estudado por Xesús Alonso Montero. Mas as diverxencias políticas non impediron a constante colaboración entre os dous grupos, ben na viaxe cara a oeste dos textos que aparecían nas revistas de Seoane e que tamén gañaban sistemáticamente, como ben comentou onte Malores, premios en moitos dos certames que se organizaban en Buenos Aires, non con un papel menor de Seoane no apoio sempre aos textos que chegaban por parte del Riego, e ben na chegada dos textos e as imaxes asinados quixen facer este discurso e perdín o fío. Vou non coller desde o principio. Mas as imaxes políticas... Xa acabo, eh? Mas as imaxes... Bo tempo. Perfecto, entón. Mas as diverxencias políticas non impediron a constante colaboración entre os dous grupos. Ben na viaxe cara a oeste dos textos que aparecían nas revistas de Seoane, ben na chegada dos textos e as imaxes asinados por este aos espazos propiciados por Galaxia. E unha colaboración iniciada xa no caderno grial adicado á pintura galega, este é un texto fundamental que foi reeditado varias veces, pero un texto moi importante porque os 50 tamén son para Seoane un momento de reformulación da súa idea artística cando está a medrar na Argentina o peso que ten a arte non figurativa, as vangardas non figurativas, e Seoane desenvolve aí con moita sofisticación o que ele chama... un realismo expresionista, é un termo que usa aí e que a mí me parece moi definitorio do conxunto da súa carreira, non? Que ten que ver tamén co antropocentrismo que está en moita da corrente artística tamén vencellada ao lado comunista da Guerra Fría Cultural, non? É moi interesante ese texto, pareceme. Entón, unha colaboración de Seoane iniciada xa no caderno grial, adicado á pintura galega, é emblematizada coa publicación na editorial viguesa da única escolma que o exiliado realizou das audicións radiais de Galicia Emigrante, un corpus central, porque é unha escolma e traducción, é moi importante, non? Un corpus central para entender o seu proxecto político-cultural, publicou no 73, cando xa existía evidentemente do Castro, e cando existía, publicou en Galaxia. Entón, no centro desta conexión sempre está del Riego, a quen Seoane consideraría, ata o final, como o cronista primeiro ao que acudir para entender a historia cultural galega dese século XX, que tamén aquí estivo atravesado de paixón, sangue, desavinza, silencios e moitos, demasiados lamentos. Moitas gracias. Moitas gracias, Pablo.